ainda van a cantar os cantos de reis, os cantos de reis das Cortellas, porque antes nos falamos de aquí seguimos sendo ricos, riquísimos. Un dos cantos de reis das Cortellas Mariló é ainda. Nas Cortellas conservamos 3 cantos de reis. 2 son moi coñecidos. Un son os reis da Epifanía, os 3 están en castelán. Un son os reis da Epifanía, que é bastante común, cantábanse en todas as zonas donde había reis e cantábanse acompañados de gaita, que eran copla e estribillo. O outro é o de A tu puerta llora un niño, que é tamén bastante coñecido porque incluso ahora por los años 70, cando había aquela moda de la canción del verano e la canción del invierno, pois unha cantante, creo que Karina, o puxo moi de moda, bastante conocida, máis que común a toda España. Mariló máis eu vamos a cantar O Milagro da Virxe, que é moi pouco coñecido. De todas formas, tendremos que dar conta que, como contaba Marisol, os ranchos salían a vellar o día 25, iban de casa en casa, e vellaban seguido, e non vayades a pensar que votaban todos os puntos, ni nas cancións votaban todas as coplas, o sea, en cada casa votaban 2 ou 3 puntos e 2 ou 3 coplas. Entonces, Divino, o que nos enseñou é que les votaran, a canción que votaran e o número de coplas que votaban tiña como un remate final, para que unificaba eso e tamén para empezar coas castañolas para despois pedir. Entonces, nos vamos a cantar a canción completa do Milagro da Virxe e os remates que lle metían a cualquier unha desas cancións. Vamos por un pouco lonxiño de aquí porque temos unhas voces moi potentes.